gracias por estar aí e gracias por invitarme. Pois a ver, a cestería sempre estuvo presente, non? Nas nosas vidas. A raíz de aparecer o plástico, claro, a cestería apartouse, non? A min gustábame moito o tecido, me daba pena eso, non? Porque é un arte ancestral, me gustaba eso, que continuara. Forma parte da nosa historia, da nosa cultura e da nosa tradición. Entón eu decidín aprender, claro, en Alemania, en Francia, pois, por exemplo, pois hai academias nas que podes aprender, pero aquí non. Entonces decidín aprender da xente que sabía. Empecé a poñerme en contacto con uns e con outros. Empecé aquí en redes con Juan, que facía unha cesta tradicional que me gustaba. El enseñoume sin problema ningún, moi amable. E aí empezou o recorrido meu pola cestería. Logo me puxe en contacto con máis, me acordo dun señor de Fene que me dixo: eu sei facer un cesto con latas e bimbio. As latas e as láminas de castaño, que en algunhas zonas de Galicia lle chaman latas. Pero non podo enseñarte porque non teño material. Entón eu lle dixo: eso non é problema, que o teño eu. O día seguinte quedamos, xa me enseñou. E mira, precisamente este home e algúns máis dos que me enseñaron hoxe en día non están con nós, desgraciadamente. Por iso a importancia de aprender este arte, que é unha pena que se perda, que é moi importante na nosa cultura, na nosa tradición. Ti ademais levas moitos anos tamén percorrendo Galicia inteira, porque en cada sitio, non, o que decías ti, en cada sitio hai unha tradición concreta de cestos, en cada sitio facíanse dunha maneira, non é o mesmo, por exemplo, non, unha vila de costa que unha do interior, porque tiñan usos diferentes distintos, técnicas, claro. A mí o que me interesaban eran as técnicas de Galicia en un principio, non? E quería aprender pois o máis posible. Claro, despois isto te engancha moito, non? E ao final pois xa vas entrando xa en máis técnicas en España e ao final acabas xa mirando outras técnicas do estranxeiro. Fun a Salt, a Feira Internacional de Cestería, e claro, ali poden ver técnicas de outros países que me gustou moito ver e aprender. Tuve a oportunidade tamén de comprar ali máis libros destas técnicas diferentes e facer talleres allí tamén. E claro, vas adquirindo co tempo vas adquirindo pois aprendendo esas técnicas, que agora aquí, claro, a cestería agora neste momento está bastante en auge de moda, pero cando eu empecé non... En que ano empezaches máis ou menos, Luisa? Fará máis ou menos 12 anos fará. Daquela non estaba tanto en auge. Agora sí, pero daquela non. E técnicas tradicionais, non, que vas por aí recuperando, pero que non hai moito máis que facer cestos a día de hoxe, porque mantendo esas mesmas técnicas tedes telonas más agora mesmo, non? Sí, diferentes aproveitamentos, claro, tirando desas técnicas, non? Podes facer prácticamente de todo, non? De todo, claro. Eu empecé aprendendo as técnicas tradicionales porque era o que me interesaba, pero claro, logo empezas a ver que con esas mesmas técnicas podes facer cousas máis modernas. Por exemplo, aprendín a facer o San Cosmeiro co trenzado, non, da palla, de centeo. Logo acabei facendo bolsos e faz de todo que a imaginación, de todo, tanto cousas para decoración da casa, interior, exterior, cousas de moda que están ahora mismo moi actuales, a cestería. Bueno, nas túas redes sociais podemos ver prácticamente a diario, non, moitísimas das cousas que ti faz. Unha última pregunta, non? Tes moitísimos alumnos aquí en Camouco, que a cestería grazas a ti tamén está de moda aquí na nosa parroquia, pero tamén ides ter, e aproveitamos tamén para facer publicidade, a semana que ven un obradoiro conxunto de arte fusión con pintura e tamén con música e tamén con cestería. Eu queria che preguntar polos nenos, non sei, unha actividade, xa fixeches varios obradoiros cos nenos aquí tamén na agrupación instructiva, un poquinho, bueno, como se transmite ou como yo intentas transmitir, claro, ao que será o futuro tamén da cestería dentro de moitos anos. Claro, aí está, transmitilo a xente nova, gústalles, eles, pois, eso, que veñen contentos. Este obradoiro é moi original, non? Porque mezclas as tres artes,
a pintura, a cestería e máis a música. Bueno, espero que queden contentos, que lles guste, vamos, eu penso que vamos a pasar un rato moi bo.